Buenas tardes a todos. Siguiendo un ciclo de conferencias establecidos por la Casa de la Filosofía en el programa de este año, esta tarde toca nuestra conferencia del profesor Manuel Varela Lafuente. Manuel Varela Lafuente, voy a presentar, es profesor de catedrático de área de Economía Aplicada en la Facultad de Ciencias Económicas y Empresariales de Vigo. Desenvolve su trabajo de investigación como medio de la economía de los recursos naturales y de xeito muy especial en el ámbito de economía de pesca, lo que junto con otros profesores del Departamento de Economía Aplicada de la Universidad de Vigo cayó un equipo de trabajo que es una importante referencia en el ámbito académico entre los expertos de economía del sector pesqueiro por las sus publicaciones y proyectos de investigación y que en términos generales podemos sintetizar unas siguientes líneas de investigación. Aspectos ambientales, la regulación económica del medio marino, gestión de pesquerías, modelos bioeconómicos, aspectos institucionales, la regulación pesqueira, organismos e instrumentos de regulación, tendencias comerciales en el sector pesqueiro, métodos de avaliación de las magnitudes económicas del sector pesqueiro, política pesqueira comunitaria. Ten publicado diversos artículos en revistas como Revista de Economía Aplicada, Revista Española de Economía Agraria, Papéis de Economía Española, Revista Galega de Economía, Revista Española de Estudios Agrosociales y Pesqueiros, Economía Agraria y Recursos Naturales, Cuadernos de Información Económica, Economistas, Marine Policy, Economías, Fisheries Research, a más de participación en libros y publicaciones conjuntas. Ten publicados los siguientes libros: Introducción a la Economía de los Recursos Naturales, Impacto en el Sector Pesquero Gallego de las Nuevas Tendencias Comerciales, Economía de la Pesca, Presente y Futuro de la Regulación Pesquera en Galicia, Galicia o Mar, etcétera, etcétera. Ya con esta presentación creo que van a nos prometer una buena conferencia y además espero que sea de gusto de todo el público aquí asistente. Y quiero precisar algo importante, que es lo siguiente: una vez terminada la conferencia va a haber un descanso de unos 10 o 15 minutos y después un coloquio. Los efectos de aprovechar mejor el tiempo es un rogarío público que quiera hacer, preguntas, que las haga de una manera concreta y precisa, evitando preguntas así muy longas que solamente pueden salir en detrimento de todos sus asistentes que puedan hablar. Es decir, cuanto más precisos seamos, más oportunidades tendremos todos de hacer preguntas. Nada más. Cedo la palabra al profesor. Muchas gracias. Buenas tardes. En primer lugar, agradecer la invitación para estar aquí. Para mí un placer poder compartir estas reflexiones que vamos a intentar desenvolver desde aquí, como se deduce de la propia presentación, fundamentalmente desde la perspectiva económica y sobre el tema de tomar la pesca y la actividad económica relacionada, por lo tanto, con la utilización de estos recursos. O objetivo general desta intervención será combinar o que resulta do estudio, da análise das circunstancias de desenvolvemento, de crecemento dos recursos con aspectos estrictamente económicos, sobre todo para poder entender as estrategias dos pescadores e de todos aqueles axentes económicos, como decimos na nosa jerga económica, de todos aqueles axentes económicos que participan na utilización destes recursos. Estas estrategias, estas conductas responden tamén a determinados principios, determinados criterios. Vamos a tratar de ver conxuntamente cara a onde nos levan isto para concretar fundamentalmente que vamos a ter desequilibrios importantes, desequilibrios que se van a traducir en situacións de sobreexplotación dos recursos, pero tamén desequilibrios desde unha perspectiva estrictamente económica. Ineficiencia, exceso de capacidade, exceso de esforzo adicado a estas actividades e daquela resultados que non sempre son os que consideraríamos óptimos desde a perspectiva económica. Este objetivo, para unha vez chegados a este punto, trataremos de ver tamén que mecanismos, que instrumentos de regulación son os que se teñen experimentado para tratar de corregir unha situación que anticipamos non é, desde logo, a millor das situacións.
Se ten dito pomposamente que o mar é unha despensa para o futuro da humanidade. Sabemos tamén que esa despensa non está sendo utilizada axeitadamente, que hai problemas derivados desta utilización. Vamos a tratar de ilustrar este argumento inicial que estamos exponendo, vamos a tratar de organizarlo, de exponerlo e de ver qué criterios, qué argumentos son los que podemos avanzar. Ben, este é un esquema que vamos a tratar de seguir en relación co tema que queremos exponer, donde en primeiro lugar vamos a tratar de definir o escenario no que se desenvolve a actividade pesqueira fundamentalmente, pero tamén incidiremos ao menos algo na acuicultura como nova forma de aproveitamento de recursos marinos. No escenario, como avanzamos nesta transparencia que temos aquí, vamos en primeiro lugar a tratar de situar aqueles datos, aqueles cambios que nos chaman máis atención a escala mundial. Vamos a traballar fundamentalmente nunha escala xenérica, despois trataremos de achegarnos ao que é a nosa realidade, sobre todo cando chegue o coloquio creo que poderemos incidir algo máis en estas circunstancias, pero vamos primeiro a tratar de dibuixar este panorama. Cambios a escala mundial, escenario europeo, e logo trataremos de ver, aínda que sea dunha maneira moi sucinta, cales son os fundamentos, os criterios que se utilizan dende a análise económica para introducirnos en este problema. A continuación xa pasaremos a datos que podan axudarnos a encher este panorama que tratamos de dibuixar, e finalmente nos dedicaremos a tratar de reflexionar sobre procedementos, instrumentos, mecanismos de regulación a fin de ver de que maneira podemos atopar camiños para ir resolvendo estos problemas que estamos anunciando. Pero, naturalmente, este anuncio de problemas, o primeiro que hai que describilos, e para eso nos vamos a centrar en primeiro lugar en estes tres puntos que temos aquí. A escala mundial vamos a detectar cinco cuestións que nos parece que son singularmente significativas para describir o derroteiro polo que se estuvo movendo o mundo da pesca, sobre cousas que cambiaron nos últimos anos, no que era a segunda mitade do século XX, no que levamos do XXI, que son datos que están a cambiar este panorama. En primeiro lugar, ponemos aí o fin do mar libre. A situación hasta 1977 é prácticamente dun escenario no mar moi distinto ao que temos en terra. Esta é unha das primeiras cousas que nos pode chamar a atención cando entramos a tratar de describir actuacións, estrategias, comportamentos económicos. Mar libre quere decir calquera podía facer calquera actividade no espacio marítimo porque non había regulacións, non había principios de carácter internacional ou de usos máis locales, máis alá do que eran zonas moi restringidas de 6, 12 millas que son as afectadas hasta ese momento por as regulaciones, como digo, tanto locales como internacionales. Pero desde 1977 se instauran zonas económicas exclusivas de 200 millas. Hai na terceira conferencia sobre o dereito do mar ao amparo das Nacións Unidas, hai modificacións sustanciales que se concretan fundamentalmente en esta medida: establecemento de zonas de soberanía para países ribereños de entrada de 200 millas. Digo de entrada porque isto non é un espacio moi grande se o comparamos ca masa oceánica, pero non quere decir que isto non poda seguir adiante. Isto quere decir que comeza no mar ou se instaura a partir dese momento no mar un proceso que en terra era
moito máis antigo. A ocupación do escenario terrestre para fines productivos, a implantación de dereitos de propiedade privada, comunal ou do tipo que sea, son experiencias no espacio terrestre moi antiguas, que as seguimos históricamente desde moitos séculos. Sin embargo, no mar, a pesar de que isto é algo discutido, porque sobre todo nos séculos, a partir do que toda a experiencia do descubrimento de América, como se chama normalmente este proceso, pois digamos o que é a ocupación e o dominio do espacio marítimo é algo que preocupa as que entonces xa eran grandes potencias no escenario europeo, sin embargo, non se concreta en dereitos específicos e, sobre todo, pensando en términos de pesca, en términos de aproveitamento de recursos. Isto cambia desde 1977. Estamos falando, polo tanto, de menos de 30 anos dun escenario que está mudando de maneira bastante radical. E isto quere dicir que, unha vez que se establecen dereitos de soberanía, cada país ten a facultad de empezar a diseñar formas novas en términos de dereitos de pesca, de dereitos de acceso, de dereitos de extracción, de explotación, de exploración, etc. Pensando tamén, por suposto, logo hai outra parte que son todo o que é o subsuelo, que forma parte tamén deste tipo de decisiones, pero non entramos aquí en esta cuestión, estamos sobre todo na parte da pesca. Bueno, todo isto se transforma, e se transforma de maneira relativamente rápida. Isto quere dicir que pescadores galegos que estaban accedendo a caladoiros en Terranova, en Boston, pues quedan apartados de esta situación. En outros países pasan outras experiencias do mesmo signo. Hai moitos conflictos por este tipo de cuestiones, de como son rexeitados barcos de pesca que tradicionalmente estaban faenando en determinados lugares, pero se vai asentando, en definitiva, un novo orden pesqueiro a escala mundial e un novo escenario que vai a permitir proceder de outra maneira, establecer criterios, regulaciones, dereitos que ata ese momento pues estaban reducidos a mínima expresión. Non é que non existiran, estaban reducidos a mínima expresión, pero estamos falando de zonas de 6, 12 millas. Por lo tanto, primeiro punto que queremos resaltar. En segundo lugar, xa estamos anticipando que evoluciona a regulación. A partir dese momento, empezamos a ver como as formas tradicionales de regulación, fundamentalmente concebidas en base a vedas espaciales ou temporales, ou limitaciones en determinados aparellos, determinados accesos, como dan paso a formas desenvolvidas, cada vez máis sofisticadas, de dereitos de pesca en forma de licencias, en forma de cuotas, en forma de impostos, que fundamentalmente levan a establecer determinadas restricciones, determinados dereitos que na fase máis avanzada son incluso dereitos transferibles, é dicir, que os propios pescadores, empresas ou simplemente axentes, porque en algúns países os pode adquirir calquer empresa de calquer naturaleza, como si adquire un activo calquera de tipo financiero, pues pode adquirir dereitos de pesca que son negociables. Claro, isto cambia, cambia o panorama, a forma de estar presentes na actividade extractiva, na explotación dos recursos, está sometida ahora a novos instrumentos, a novas estrategias. Temos que conocer por donde van estas experiencias, que en todo caso teñen un período moi corto ainda de desenvolvemento. Estamos falando de esos 30 anos como base fundamental da experiencia que temos para avaliar esta situación. Bueno, pues todo isto é algo novo. Ao final desta presentación volveremos sobre este tema, porque xa dixemos que íbamos a pararnos no tema de regulación. Terceiro punto no que quero incidir é no aumento da intensidade da pesca. Ademais disto que estamos dicindo, nesta segunda mitade do século XX, fundamentalmente no que levamos de 20
ITU, pues vamos a ver cómo avances tecnológicos significativos propician que se pueda incrementar de manera sustancial o esfuerzo de pesca. Ligado o tipo de barcos, fundamentalmente en el momento en que se introducen combustibles líquidos que permiten incrementar enormemente o radio de acción dos barcos que poden realizar a partir dese momento mareas moito, en lugares moito máis distantes de moita máis duración e non só eso, sino que é un tipo de combustible que permite que sean introducidos tamén embarcacións pequenas de maneira que sobre todo a partir dos anos 60 vemos como de unha maneira moi rápida todas as embarcacións pequenas ou grandes van a aforrar moitos costes de desplazamento mercede a introdución de este tipo de propulsión moito máis versátil e moito máis barata. Pero ademais deso, outros datos fundamentales son o desenvolvemento de procesos de conxelación e conservación a bordo, desenvolvemento de unha práctica de hasta chegar á idea de buque factoría que pode estar, polo tanto, permitindo que un producto tradicionalmente moi perecedero pois sea sometido a novos procesos que facilitan a súa conservación e, polo tanto, xustifican tamén esas mareas tan longas que son rentables si se capturan grandes cantidades. E eso leva esta segunda parte. O mismo poderíamos encadir novos sistemas de detección. Primeiro foi o sonar, agora a detección vía satélite para as grandes poblaciones de peixes migradores, atunes, peces, peixe espada, etc. Ben, todo vai nesa dirección de poder incrementar de maneira moi intensa a capacidade de pesca. Dentro dun momento veremos algúns dos resultados a que levou esta situación. Debemos pensar tamén que isto se produce no mar, este impacto dos grandes avances técnicos, pois en términos relativos tamén con un certo retraso en relación co que estuvo pasando en terra, donde este tipo de tecnologías son utilizables, pero o medio marino é un medio máis hostil, máis difícil de conocer, máis difícil de adaptar, e tamén desde o punto de vista do conocimiento científico, do desenvolvemento tecnolóxico, tamén vamos observando como estos avances se producen cun certo retraso. Pero cando entran, entran de maneira masiva e se aprecia como en pouco tempo os recursos mariños van a estar sometidos a un esforzo moi intenso e isto naturalmente que pode provocar desequilibrios importantes. Cuarto punto que queremos destacar dentro dos grandes, dos que nos parece a nós que son os grandes cambios é o desenvolvemento da agricultura, que poderíamos tamén colocar no campo dos avances científico-técnicos. Hai unha agricultura tradicional, hai o marisqueo, incluso formas de cultivo a flote, as bateas misidoeiras, pois son tamén experiencias de cultivo, pero nos estamos referindo sobre todo a acuicultura en ciclo completo, desde conseguir os alevines e conseguir todo o proceso desde a cría, engorde, etc., hasta chegar a completar unha cadea que permita colocar o producto finalmente no mercado. Nos estamos referindo a esa acuicultura de granxa mariña. Isto é algo relativamente novo. A especie estrela en este tipo de cultivos, o salmón, en 1990, estamos falando pois de 15 anos, pois era podíamos decir un cultivo casi simbólico. Ao fío do ano 2000 estábamos falando de 1 millón de toneladas. Isto é unha cifra moi significativa dentro do que é o panorama da producción de produtos pesqueiros.
Bueno, pois, ao lado desta especie, que foi a especie que guiou todo este proceso de innovación, vamos a ver como rodaballo, lubina, dorada, e detrás outras especies, a maioría delas ainda en fase experimental, van a suministrar cantidades importantes, e vamos a ver como nos mercados van aparecendo cantidades crecentes deste tipo de produtos, e como nos restaurantes, etc., pues, exactamente igual. Sin embargo, isto, tenemos que decir, non é algo que se produzca de maneira continuada, sin restricciones, exponencial. Detrás da acuicultura hai efectos engadidos, tamén hai efectos sobre os ecosistemas, estamos utilizando o medio mariño dunha determinada maneira, hai residuos, hai unha forma concreta en que isto se ocupa o espacio e en que hai repercusiones, e ademais hai restricciones dentro do que o as posibilidades de crecemento de este cultivo, hai restricciones importantes. De entrada, a alimentación dos peixes e de fariña de pescado. Por lo tanto, quero dicir que hai que estar capturando peixe salvaxe, digamos, hai que estar capturando para que poda entrar na cadea deste proceso. Peixe de baixa cotización, que non tería salida o mellor comercial, pero que vai a entrar na cadea. Por lo tanto, o problema, ao final, vai a ser un problema parecido que aparece na gandeiría, cando hai que pensar no proceso de engorde de animales, en cales son as dietas, hasta donde esa alimentación, esa dieta é máis natural ou é producto de outras posibles opcións. Todo isto ten que ver, todo isto se traducirá en términos de costes, en términos de beneficios, en términos, por lo tanto, de decisións económicas que se toman para levar adiante isto, pero sabemos que hai restricciones naturales e que hai impactos resultado do desenvolvemento de esta nova tecnoloxía, que indudablemente é un aspecto novo moi importante que pode aportar á humanidade tamén cantidades significativas para resolver os problemas alimentarios dunha población crecente. Quinto punto, poñemos aí cambio climático. De maneira xenérica, teríamos que decir cambios ambientais que estamos apreciando como consecuencia de unha determinada maneira de proceder na actividade económica que desenvolvemos os humanos, pues cambios significativos que eu como economista non podo describir ben, simplemente recollo e trato de incorporar a este tipo de análise, porque estamos observando, polo que nos dimos os biólogos, os oceanógrafos e os que realmente entenden deste tipo de cuestiones, que especialmente no medio mariño se están detectando alteraciones que poden ser significativas a efectos de da implicación que teñan nas poblaciones de peixes, crustáceos, moluscos, etc. Es decir, como poden alterarse as corrientes mariñas, como pode haber variacións de temperatura, de salinidade, de determinadas cambios significativos nos hábitats, nos ecosistemas, e que isto pode producir alteraciones que podan ser significativas. Isto sería a parte máis nova dentro destas preocupacións, pero indudablemente tamén de trascendencia. Por lo tanto, deixemos este dentro do noso esquema, deixemos este primeiro punto chamando a atención sobre as cousas que teñen cambiado, que están incidindo de maneira especial. De maneira máis breve, quixera tamén recordar algo sobre o escenario europeo, porque falando do máis cercano, sabemos que unha parte significativa da regulación que se pode desenvolver aquí e que nos pode afectar a Galicia e fundamentalmente a quienes desenvolven a actividade en pesca en Galicia, pois está transferida á instancia comunitaria. Aí é onde se definen os principios fundamentales da Europa, da chamada Europa Azul, da política pesqueira común, e simplemente quero
chamar a atención sobre dúas cousas. É un escenario onde se combinan intereses e estrategias moi diferentes, porque a historia dos países integrados na Unión Europea desde o punto de vista pesqueiro é tamén bastante diferente. Nin todos teñen a mesma tradición, nin todos teñen a mesma estrategia, nin todos son igual de consumidores de pescado, de peixe, que logo veremos o que algúns datos en relación con eso. Nin todos teñen flota a larga distancia, prácticamente España, Francia, Portugal, e singularmente España, son os que teñen feito ese tipo de experiencia. Outros, fundamentalmente, o que explotan son recursos cercanos. Por lo tanto, experiencias, intereses, estrategias diferentes. É difícil poñer de acordo a países, a grupos, grupos de presión, de interés, que están en posiciones a veces moi distantes. En segundo lugar, poñemos aí que España como Estado pois, aparece con un certo retraso, es decir, cando, aparece cando xa están definidas as liñas mestras da política pesqueira común. Chega no ano 86 cando isto, aparte de haber da instauración das zonas de exclusividade en 1977, cando se definen as grandes liñas a principios dos 80, un pouco antes de que chegue España poda participar no que é o diseño desa política. Por lo tanto, desde ese momento irá algo contracorrente ou alo menos sobre efeitos consumados que afectan a definición do que poda ser a política pesqueira nun apartado moi fundamental, porque, como digo, está transferido. O que aparece a continuación en este esquema pois son simplemente os aspectos da política, das políticas que no ámbito pesqueiro se desenvolven na Europa Azul. Políticas de recursos, de conservación de recursos, políticas de estructuras, é dicir, de axuda a renovación, protección da flota, infraestructuras, capacitación profesional, etc. Logo, política de mercados, que non é moi importante, a diferencia da política agraria, en pesca hai pouca trascendencia a este tipo de políticas, pero sí política de relacións internacionales, donde este pode ser un punto tamén de interés, donde hai situacións diferentes, porque, como xa dixemos, a experiencia das empresas pesqueiras ou das flotas pesqueiras, por exemplo, galegas, é moi distinta de estar presente en augas internacionales, de estar presente en terceiros países, e quen firma os convenios, quen realiza os convenios, quen está presente nos foros internacionales, quen ten a voz, logo pode repartir como queira o xogo dentro dos países membros, pero quen ten a voz, quen ten o voto, é a Unión Europea. Terceira cuestión da que quería falar na situación do tema é de cuestiones de enfoque económico. Poñemos análise económica de enfoque económico. O primeiro que queremos decir é que dende a economía o recurso natural, os recursos mariños en particular, os consideramos como bens de capital, é dicir, como bens que poden xenerar rentas para o futuro. Polo tanto, a economía ten que proporcionar criterios que nos digan, que nos avalíen, bueno, cal debe ser a actuación sobre o recurso, porque temos que escoller entre capturar hoxe, extraer hoxe o recurso, isto quere dicir consumir, retirar do seu hábitat natural, ou ben deixar que se reproduzca, que medre, podamos ter novas posibilidades para o futuro. Isto quere dicir invertir no recurso. Si facemos paralelismos nos conceptos económicos, diríamos invertir no recurso, intentar conseguir rentas para o futuro, como con calquer ben de capital, que escollemos hoxe, que deixamos para mañá. Normalmente nos vamos a mover no ámbito de que hai tamaños óptimos dentro das poblacións de peixes, etcétera, que hai tamaños, que hai dimensiones óptimas, é dicir, hai tamaños en que o crecemento natural é o máximo, hai tamaños
óptimos de esa población. E o que se tende a decir é aproveitemos o excedente, aproveitemos esa capacidade natural, aproveitemos os humanos esa capacidade natural que teñen os recursos do mar para o noso abastecemento. E só logo haberá que cruzalo con outros datos económicos, de costes, de precios, etc. Pero normalmente este é o ámbito no que tendemos a movernos. Sin embargo, vemos que na práctica moitas veces nos alonxamos deses escenarios que biólogos e desde logo tamén economistas consideran como escenarios óptimos. Pensemos nos factores que poden incidir sobre a estrategia que siguen os que explotan os recursos. Desde o punto de vista da economía, o que nos interesa é ter esta información, ter información de como actuamos os humanos. Como actuamos? Que criterios son os que internalizamos cando tomamos unha decisión? Pois naturalmente debemos pensar que quen está pescando si ten en conta esas posibilidades de producción. Ten algunha idea de cales son as posibilidades de producción. De cal é, polo tanto, a dinámica que ten unha población desde o punto de vista natural. Isto debe formar parte do problema e da regla de decisión e ter tamén unha idea de cal é o comportamento desas poblaciones pois por outros motivos, como poda ser pois eso, perturbaciones incluídas a propia mortalidade que ocasionamos os humanos ca pesca, ca contaminación, etc. etc. Pero ademais desto, as decisións que toman os pescadores dependen fortemente do que nos chamamos condiciones institucionais. Antes falábamos de mar libre. Debemos pensar en que podemos ter diferentes escenarios e que, por exemplo, o escenario donde todo mundo pode facer o que queira, o que nos leva é a situaciones indudablemente de sobreexplotación. É dicir, eu vou a tratar de chegar antes que o barco de alado, que o pescador de alado, que o veciño do lado, para capturar os recursos. Por tanto, depende de como estén definidos os dereitos de acceso, de uso, de extracción nos recursos, para que as estrategias que se sigan vayan tamén en determinada dirección. É dicir, rexímenes de propiedade, sistemas de regulación, pero pensemos que os humanos somos complicados, que vamos a responder ante determinadas normas, como se dice en términos así coloquiales, feita a lei, feita a trampa, é dicir, vamos a ver como actuamos de acordo ca regla que se este implantando. Non necesariamente unha regla que sea moi estricta, por exemplo, en cantidade de capturas, vai a ser eficiente se non asegura cambios na actitud, na estrategia, na conducta dos propios implicados directamente, que en este caso serán os pescadores. E finalmente, incidimos tamén no aspecto da incertidumbre. Canto menos seguridade teña un pescador do que pode pasar no futuro, a tendencia será a capturar máis, a depredar, a actuar de maneira máis intensa sobre o recurso. Por que? O principio que estimamos é que si non ten esa seguridade, deixa de ver o recurso como un ben de capital, como algo que lle vai a proporcionar rentas ou posibilidades, ingresos para o futuro. Máis ben, ante esa situación de incerteza, tratará de capturar o máis posible no menor tempo, porque non sabe o que pode pasar no futuro. E hai experiencias en que, por exemplo, no escenario internacional moi significativa respecto de esa. Experiencia, por exemplo, do caso das augas de Namibia, no momento en que se anuncia que vai a
suspenderse o libre acceso, que o país vaya a ser soberano e vaya a tomar, vaya a decidir unha nova forma de regulación, eses anos entre o ano 85 e o ano 90 son anos en que todos os pescadores, da bandeira que fose, actuaron de maneira masiva en ese caladoiro, pensando que, bueno, que esa situación na que estaban podía rematar en pouco tempo, e conseguintemente o que pasase pouco les importaba, porque eso iba a rematar. Iba a rematar, e non sabían si eles iban a seguir tendo dereitos de pesca no futuro ali. Calquer circunstancia, isto é un exemplo, o sea, calquer circunstancia onde exista incerteza, e canto máis grande sea ese nivel de incerteza, nos leva a accións sobre os recursos pues, menos conservacionistas, máis depredadoras. Eso que estimamos desde o punto de vista do comportamento económico, creo que é unha cousa sobre a cual podemos volver no futuro. Ben, a partir de agora vamos a... aquí quedan moitos problemas, algúns deles significativos sobre os que podería facerse alguna reflexión, pero claro, vamos a tratar de non consumir demasiado tempo. Hai problemas pendientes significativos, recursos migratorios que poden pertencer, que poden pasar por áreas de países diferentes ou simplemente estar en augas internacionales sobre os cuales os dereitos están moi pouco definidos. Posibilidades de establecer reservas marinas e limitaciones determinadas. Bueno, e como dixemos antes, pues estos casos de cambio climático, de incertidumbre, que son casos a todo agora menos desenvolvidos no que é a análise económica. Quería tamén, dentro desta exposición de argumentos e de datos, pois facer mención de ao menos algúns dos datos máis significativos sobre a evolución en términos do estado dos recursos, en términos de producción, en términos de comercio. Son consciente de que este tipo de dato nunha presentación deste tipo pode resultar moi engorroso. Non quero encher isto de números, ni moito menos, sino de dar algunhas pinceladas que nos axuden a ver a dimensión do que está en xogo cando falamos de recursos marinos, e fundamentalmente cando estamos falando nunha escala amplia, nunha escala mundial. Por lo tanto, unha das primeiras cuestiones que poderíamos resaltar, aquí está unha clasificación por áreas, de unha clasificación convencional que se fai na FAO. Si queremos, non sei se se verá moi ben, este é unha especie de mapa que o mellor representativo dunha idea que debemos desde logo reter, é dicir, se ve facilmente que a extensión oceánica é moi amplia sobre o que é a superficie terrestre, así desplegado, pois se ve moi facilmente, non en vano se chama o planeta azul, a Terra. Bueno, pero desa masa oceánica non toda é igual de productiva, hai zonas máis productivas que outras desde o punto de vista natural. Fundamentalmente o que se tende a decir é que os bordes orientales dos grandes océanos, orientales por convención son o do Pacífico sudamericano e o do Atlántico africano, son as zonas consideradas o mellor desde o punto de vista de productividade primaria, as zonas máis ricas, son zonas máis extensas, amplias, con plataformas continentales importantes. Hai outras zonas que son menos productivas desde o punto de vista natural, por exemplo, o Mediterráneo ou zonas centrales nos grandes océanos. E ademais do que é a productividade natural, pois debemos ter en conta tamén cal é a intensidade de explotación, que non é o mesmo en todas as zonas. Aquí hai un cuadro onde se trata de combinar esa
situación en términos de productividad natural y de nivel de explotación. En general, todas las zonas están explotadas, en la que en algún caso se considera que muy explotadas, intensamente explotadas, como aparece en esta I que tenemos aquí, y otras, en cambio, con una explotación media o menos intensa, ainda que poda parecer que xa pouco queda por explorar, pois, digamos, se estima que en algunhas áreas a intensidad pois, ainda é relativamente moderada. Si comparamos cas situaciones de productividade natural, veremos que normalmente, sobre todo no que o hemisferio norte, a intensidad e a productividade están en niveles que nos van a levar a situacións preocupantes, en outros casos non tanto. Esto mismo pues, o podemos ver con datos máis máis concretos. En Europa se ten avaliado que en 20 anos, prácticamente desde mediados dos 70 hasta finales de século XX, a situación en general é de incremento de intensidade en consecuencia se vai a ver que na maioría dos casos a población de países está disminuindo, que hai situaciones en términos de biomasa e en términos de mortalidade en que vamos a ver que son moi preocupantes, pero tamén non me vou a parar tampouco demasiado nos datos, tamén podemos ver que non todas as poblaciones son iguales, é dicir, a intensidade non é a mesma sobre todas as poblaciones, fundamentalmente aquelas de máis demanda comercial, de máis valoración comercial son as máis intensamente explotadas. Pensemos en merluzas, bacalaos, etc., que chamamos aquí chamamos antes poblaciones demersales, e outras, en cambio, pues, están en situación de menos explotación. Pero, en general, a estimación é sobre explotación. Máis en unhas zonas que noutras, máis nunhas especies que noutras, pero situación de sobreexplotación, e sobre isto, pues, hai moitos estudios biolóxicos que tenden a reafirmar esa situación. En términos de producción, pois, pequeno gráfico que se refire ao período 1970-2000, donde se pode apreciar como neses 30 anos se duplica a producción mundial de produtos marinos. A zona coloreada responde a países desenvolvidos, o resto a países en vías de desenvolvemento, pero isto é relativo porque pode haber detrás de esos, do que a contabilidade por países, pode haber empresas multinacionales ou de bandeiras distintas que estén presentes aí. Si fósemos máis para atrás, en 1950 a estimación que fai a FAO é que as capturas mundiales eran de 20 millóns de toneladas, é dicir, a sexta parte do que hai a finales de século. Quero decir con esto que esa idea de intensidade de que falábamos ao principio, pois parece que está absolutamente contrastada. E da mesma maneira, en términos de comercio, de movimentos internacionales, de tendencias na flota, no empleo, que se reducen, pois en términos de comercio tamén poderíamos señalar, e en términos de consumo, que hai unha situación bastante clara, por unha parte porque se teñen incrementado enormemente, como consecuencia, por suposto, tamén desas tendencias globalizadoras, os tráficos internacionales de pescado se teñen incrementado notablemente. Isto que aparece aquí, non sei se se pode apreciar cales son os países, son 10 países que son todos países desenvolvidos, en todo caso aparece aí China, máis en este caso pola a súa propia dimensión. Bueno, pois 10 países
absorben máis do 80% das importaciones mundiales de peixe. É dicir, os grandes consumidores, os grandes compradores son países desenvolvidos. A exportación está máis diversificada, son máis países os que producen, os que ofrecen. Ben, isto é importante para ter en conta o escenario no que nos movemos. Escenario tamén cada vez máis globalizado, pero con pesos diferentes, según estemos falando de países desenvolvidos ou de países en vías de desenvolvemento. Da mesma maneira que o consumo de peixe é tamén moi diferente, é outro dato económico que pode ser significativo, pois é moi diferente nas diferentes, nos distintos países. Como exemplo, para non cansar, o que pasa nos países da Unión Europea, en este caso Unión Europea de 15, ainda non temos os datos da Unión Europea ampliada, se pode apreciar a gran diferencia en términos de consumo. Portugal, España, países moi consumidores de peixe, por riba dos 40 kilos per cápita por persona e ano. En general, países latinos e países escandinavos máis consumidores de pescado, países centroeuropeos e, curiosamente, os británicos, Reino Unido e Irlanda, países menos consumidores de peixe. Isto tamén é importante para entender algunhas das cousas que pasan no seno da Unión Europea. Pero, en definitiva, estes datos pois van na dirección que tratábamos de apuntar, e que, se acaso, pois podemos aclarar algo máis se é motivo de curiosidade ou se se ve necesario que se poda concretar algo máis esta información. Básicamente, o que estamos resaltando é esta idea de recursos en peligro en moitas poblacións de peixe, produción pesqueira crecente, é dicir, que eso que avanzábamos ao principio, intensidade moi forte sobre recursos pesqueiros, se aprecia nos resultados, resultados que proporciona a FAO, son sempre estimaciones, pero son series que normalmente repiten a metodoloxía ano tras ano, se pode apreciar. En terceiro lugar, mercado máis globalizado, comercio internacional máis intenso, situaciones diferentes de países, sobre todo países desenvolvidos, países en vías de desenvolvemento. Nos quedamos entonces con estas dúas ideas: problemas de exceso de pesca, de desequilibrios nas poblacións pesqueiras, problemas de ineficiencia ou ao menos de unha dimensión que en términos económicos isto non o temos, non o argumentamos suficientemente, pero é a idea que está detrás do que estamos dicindo, é explotación en moitos casos pois relativamente ineficiente. Para resolver isto, o que se plantexa pois é regular. Si a situación actual, si o funcionamento típico das economías de mercado, das economías capitalistas, non aseguran un uso axeitado dos recursos, non aseguran que esa riqueza natural que temos poda ser aproveitado no mellor dos escenarios posibles, tratemos de corregir esa situación a través de medidas, de regulaciones. Medidas donde, bueno, fundamentalmente debemos ter en conta dous niveles. En primeiro lugar, non é trivial, non é indiferente pensar en quen ten a capacidade de tomar decisión sobre como regular, en quen ten a capacidade de diseñar, de controlar, é dicir, eso que chaman algúns nivel constitucional, non sei se está ve algúns autores, non sei se está adecuadamente enunciado, pero en economía se fala deste nivel de donde se toman as decisiones fundamentales. E aquí o que atopamos é que normalmente os axentes económicos máis implicados están bastante longe, é dicir, que son os pescadores, organizaciones de pescadores, están bastante distantes
de esta instancia donde se toman las decisiones. Eso quiere decir que puede haber problemas de asunción de complicidades, de legitimidades, de control o de autocontrol cuando este proceso se realiza. O segundo nivel, que é o que máis conocemos e o que económicamente máis se traballa, o nivel operativo, operacional, é dicir, que instrumentos se poden utilizar. A tendencia é, e isto é un punto para reflexionar, busquemos instrumentos que fagan que o pescador asuma tamén a situación que se está producindo. É dicir, que asuma, por exemplo, o coste de pescar ou de actuar sobre o recurso. Cando se fala de licencias, cando se fala de cuotas, cando se fala de impostos, pues vai un pouco tamén en esa dirección. Porque si eso é así, probablemente vaya a buscar estrategias que axusten o seu esforzo e que, ademais, si esto se convirte en dereitos, aquí entramos na discusión de si os instrumentos de mercado poden ser favorables para aliviar esta situación. Si, por exemplo, son dereitos transferibles, si son cuotas transferibles, pode quedar sempre unha maneira de compensar a un pescador si decide retirarse en un momento determinado da actividade. Bueno, pois estes son o tipo de mecanismos que se teñen diseñado últimamente. Hai experiencias en diferentes países, experiencias aínda novas, discutibles. Os pescadores galegos de altura, gran altura, cando se discutiu a reforma da política pesqueira común, insistiron en este tipo de instrumentos como unha maneira de garantizar tamén a posibilidad de estar presente en determinados caladoiros dentro que é Europa Azul. Aquí temos un tipo de problema que eu vou a deixar para un posible coloquio. Os recursos, en principio, en aguas comunitarias son recursos comunes, comunitarios, pero hai principios, fundamentalmente o principio de estabilidade relativa, que fai que o acceso aos recursos, este condicionado, limitado por unhas proporciones históricas, de maneira que cada país ten unha serie de dereitos en forma de cuotas. Pescadores galegos quixeran acceder a esas cuotas ou poder estar presentes, aínda que sean empresas de outros países, pero no mar hai dificultades para que isto, na pesca, máis que no mar, hai dificultades para que isto se poda producir, para que barcos galegos podan cambiar de bandeira, instalarse no Reino Unido ou en Francia e poder capturar as cuotas correspondentes. De feito, hai historias xa recentes sobre isto e hai dificultades, en este caso, de mobilidade de personas, de capitales, non de mercancías, pero de personas e de capitales, algo que non ocorre en outras actividades económicas no seno da comunidade, pero que en pesca hai bastantes restricciones. Bueno, pois, que tipo de ventaxas se pode encontrar en este tipo de instrumentos? Insisto fundamentalmente en buscar formas de autorregulación, de que o pescador asuma situaciones de menos incerteza, de estar máis seguro do que pode ser o seu futuro na actividade pesqueira, e polo tanto incremente a súa conducta conservacionista, proteccionista, que asuma que en definitiva o recurso é un ben de capital, como decíamos ao principio, que como tal pode proporcionar rentas para o futuro. Si él ten asegurada a súa presencia, ou si él ao menos ten algún mecanismo de compensación, si chegado o caso se retira directamente da producción,
tenderá a ver a situación de unha maneira máis estable, de unha maneira de considerar ese recurso non só a corto plazo e o que lle poda proporcionar a corto plazo, sino todo o que poda asegurarse a medio e longo plazo. Isto é o que vamos a deixar en riba da mesa para poder despois discutir. Quedan moitos temas, que é o tema da política común de pesca, pero queda tamén fundamentalmente tres niveles que creo que poden ser os que sean motivo de un coloquio que creo que estamos chegando ao tempo establecido e polo tanto vamos a deixalo aquí unha vez expostos os motivos os argumentos e algúns datos para unha posible reflexión. Pois temos tres grandes escenarios: escenario comunitario, escenario internacional, donde desde o punto de vista de pesca, particularmente pensando en experiencias cercanas en Galicia, pois temos problemas como a área NAFO, as pesquerías de peixe espada, donde hai en este momento grandes indefiniciones, discusiones importantes de por onde debe ir a pesquería, como se debe regular, que implicaciones ten todo isto. E desde un punto de vista xa máis próximo, pois outro tipo de cuestións, é dicir, xa pensando no que é a pesca costera, o marisqueo, as comunidades pesqueiras, que en Galicia en particular, pois debemos pensar non só en términos de aproveitamento de recursos, sino que en cada un dos pequenos portos pois son núcleos onde se ten conservado unha determinada cultura en relación co mar, uns determinados conocementos, determinados, por tanto, valores que están aí presentes e que son obxecto de consideración social e económica, e por suposto a acuicultura nas súas diferentes vertientes. Probablemente cada un destes escenarios requira tratamentos diferentes, ao menos eso que o que pensamos nós, penso eu en particular, de que non podemos proceder da mesma maneira cando pensemos en regular a pesca máis cercana, o marisqueo, que si estamos pensando en aguas internacionales, en grandes empresas, en grandes intereses, e en que si estamos falando de pequenos portos e de recursos máis cercanos. Pero bueno, todos esos distintos escenarios, en todo caso, están recorridos por este tipo de datos e de información, que son as que a mí me pareceu que podían ser máis interesantes para poder propiciar na parte seguinte pois un coloquio no que espero que, bueno, desde esta óptica económica pois teñamos proporcionados algúns datos, argumentos ou reflexiones que poden enriquecer ou que poden ser obxecto de discusión, pois que en todo caso pois quedo a disposición do público para esa segunda parte. Moitas gracias. Muchas gracias. Quero anunciar antes nada que a 7 da tarde hai a presentación do libro Diccionario Galego de Filosofía, editorial 3C3. Os autores son Manuel Rivas García, José Manuel Domínguez Prieto e Moisés Lozano Paz. Ben, pois,